89.9 desde o CEPI Virxe da Cela, escoito xestal nas ondas con Iván Deive. Ola, bos días desde as ondas de Radio Xestal 3.9. Ben, comezamos un novo programa desde o noso centro, o CEPI Virxe da Cela. No programa de hoxe falaremos da data que se conmemora o 20 de novembro, que non é outra que os dereitos da infancia. Teremos tamén o noso reporteiro a pé de calle e, por suposto, o noso concurso estrela, presentado pola xenial Antía Lista e patrocinado por Piensos Biona. Ben, primeiro presentar as nosas invitadas que nos van a falar un pouco sobre a data a conmemorar este 20 de novembro. Ola, Andrea. Ola, Tania. Que tal estades? Ola, bos días. En primeiro lugar, quería que explicarades un pouco en que se conmemora este día. Bueno, pois este día conmemórase a Declaración dos Dereitos dos Nenos e das Nenas, aprobada polo ONU no 1959. Aínda que, a ver, naturalmente, estes dereitos teñen que formar parte da vida diaria, non só este 20 de novembro, pero aquí temos a oportunidade de reflexionar sobre eles e saber se están cumplindo. Pois precisamente, ia vos a preguntar se credes que se están a cumplir estes dereitos. Bueno, eu penso que non é o mismo vivir nun país desenvolvido que nun país subdesenvolvido. Pero ocorren casos en todo o mundo. O que sucede é que dependendo do grau de desarrollo nos países se cometen máis abusos que en outros. Por exemplo, hai moitos países en todo o mundo nos que os nenos son usados polos adultos, como man de obra barata, nos conflitos armados ou como víctimas de tráfico sexual. Sí, a verdade é que en países pobres observanse, ademais destes feitos que decía aquí miña compañeira, outros feitos como que non hai algo tan esencial como a comida do día a día que temos nos aquí. Tamén hai problemas de saúde e moitos nenos nin escola teñen. En outras nacións sucede algo máis grave como maltrato físico, os traballos forzados e, bueno, moitas cousas deste tipo. O grave é que cada día, nalgún lugar do mundo, alguén viola un dereito dos nenos e outros os violan todos, sinceramente. Sí, de feito, en moitos países hai bandas de delincuentes que controlan os negocios e pagan a mísima cifra de 10 e 40 euros ás familias por comprar aos seus fillos, coa promesa, moitas veces falsa, de proporcionarlles un teito e unha comida. Pero estes nenos son usados como man de obra barata e, a miúdo, son tamén vítimas de redes de prostitución. Entonces, que pasa con isto? Están violando todos os dereitos humanos de todos os nenos. Non xa. E vos credes que os gobernos e organismos oficiais saben isto? Si é así, por que credes que non fan nada? A ver, un pouco de sentido común, un neno debería estar no colexo, non? Aprendendo, relacionándose cos seus compañeros, claro, e xogando. O traballo, por suposto, non é un xogo, ningún modo de desenvolverse. Eu penso que todo o mundo sabe que non se cumpren os dereitos, pero moitas veces non fan nada porque non lles interesa. Bueno, pero mirando o lado positivo, supoño que algo se fará. É que existen organismos que, como a ONU, UNICEF ou ONGs, como Save the Children, por exemplo, que denuncian estes casos. É verdad que hai organismos que controlan isto, pero pasa como en todo. Sempre hai mafias que escapan aos controis e tamén gobernos que miran para outro lado. Bueno, sen ser tan pesimistas, hai que dicir que desde que existan os dereitos dos nenos, millóns de nenos e nenas viron como cambiaron as súas vidas grazas á Declaración Universal dos Dereitos da Infancia. Moitos puderon acceder a servicios sanitarios, educativos, de protección, grazas ao esforzo e dedicación de moitas persoas de todo o mundo por facer un mundo apropiado para todos. A mensaxe que debemos transmitir é que hai que seguir traballando arreo para que se cumpran e esforzarse por conseguir un mundo moitísimo mellor. Por suposto, iso é o máis importante, é denunciar os incumprimentos dos mesmos. Bueno, deixando isto de lado, imos agora a contactar con o noso reporteiro a pé de calle, que está a facer unha enquisa sobre o tema que estamos a debater. Ola, Adrián, onde te atopas? Ola, ola, escoitesme. Estou aquí en frente ao xuntamento de Xoa. Espera, que vai por aquí unha moza. Ola, como te chamas? Chámame Laura. Estamos en directo desde Radio Xestal facendo un programa sobre os dereitos dos nenos. E quería preguntarche como crees ti que serían días en dereitos dos nenos.
Uf, que pregunta, déxame pensar. Pois eu penso que un día sen dereitos podería ser así. Non almorzaríamos, non iríamos ir a, non iríamos á clase, nin tes pais te obrigarían ir á túa hora a dormir. Ti crees? Espera, espera, que por aquí ven un home. Hola, hola, como te chamas? Hola, chámame Raúl. Hola Raúl, quería preguntarte para o noso programa de radio cal crees que son os dereitos dos nenos que menos se respetan? Bueno, pois eu non sei. En cada rexión respetanse e violanse diferentes dereitos. Eu creo que en cada rexión respetanse e violanse diferentes dereitos dos nenos. Hai lugares onde non se respeta o dereito de ser protegidos da explotación, mentre noutros lugares non se respeta o dereito de ter información, expresar o que pensan. Moitas grazas. Ben, como non pasa nadie, ningún máis, volvemos a conexión aos estudios centrales. Grazas, Adrián. E agora, antes de finalizar con noso concurso diario, quero despedir as nosas invitadas do programa e convidalos a que veñan outro día para debater outros temas de actualidade. Bueno, viremos encantadas, eh? Ata a próxima. Ben, e agora comezamos con noso programa estrela. Se a pregunta acertas, levará esta cesta. Patrocinado por Piensos Biona e presentado pola xenial Antiga Lista. Pasa vaca. A onde vas? Viña a mercar pienso para as galiñas e para as vacas. E que pienso vas a mercar? Biona, ti que te pensas? Piensos Biona. Os mellores da zona de toda Galicia. Chamade ao número 988-654-398 e se queredes visitádenos na nosa nave principal en Lugo. Sorteamos dos sacos de pienso de galiñas. Piensos Biona. Os mellores da zona. Hola queridos ointes, comenzamos con nuestro concurso. Se a pregunta acertas, levarás la cesta. Y ya tenemos aquí la primera llamada. Hola, hola, ¿cuál es tu nombre? Hola, soy Martín, echamos desde yo. Ven, pues atento, que ahí va la pregunta de hoy. Por cierto, va a ir adivinas. Ver, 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 cerra la puerta y ¡zas! Pues no lo sé, qué difícil. Siento, esa no es la respuesta. Seguite llamada. Hola, aló, quen é? Hola, eu chamo-me Ángel, chamo desde Amboroa. Bueno, pois eu vouche repetir a pregunta. Ver, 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 cerra a porta e zas. Eu penso que a resposta é entre eles, porque ver, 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 ves con eles. Pois sinto, esa non é a resposta. Outra vez será. A ver, seguimos con novas chamadas. Hola, hola, seguinte concursante, como te chamas? Hola, eu chamo-me Kevin, son de Monfero. Hola Kevin, repito xa adivinha. Atento. Ver, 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 cerra a porta e zas. A ver, déixame pensar. Berzas, que difícil. Moi ben, moi ben. Berzas será a resposta. Ver, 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 cerra a porta e zas. Berzas. Enhoraboa, gañou a nosa cesta de produtos de outono, donada polo noso patrocinador. Que alegría, non me podo creer, moitas grazas, oh. Bueno, ata o próximo programa, no que estaremos de volta con noso concurso. Se a pregunta acertas, levaraste a cesta. Moitísimas grazas, Antía. Bueno, queridos ointes, ata aquí o noso programa de hoxe. Que teñades un bo día e xa sabedes, seguide conectados ás ondas de Radio Xestal 3.9. Ata a próxima! Ola, bos días, comenzamos un novo programa do Xestal nas Ondas, no 3.9. Comenzamos un novo programa desde o noso centro, o CEPI Virxe da Cela. No programa de hoxe falarán... Si, é merda. Si, de feito, despois utilízanos para os minas, riscos laborables, por falta de seguridade e moitas cousas máis. Utilízanos tamén en redes de prostitución. E todos estes...
¿qué pasa con esto? Entonces, ¿están violando todos los derechos de los nenos? Se abonda de tanto abuso. De mirar para otro lado, es que aquí no pase nada. Estamos en un siglo 21. Es que me quedé en blanco. Hola, estoy aquí en frente al Ayuntamiento de Moncero. Hola, hola, ¿me escuchas, Iván? Miércoles. Depende de cada región. En un lugar respetase los derechos de ser violados de explotación. Depende de cada lugar. En unos violanse los respetos de derechos de explotación, en otros. Seguinte chamada. Hola, aló, quen é? Hola, eu chamo-me Ángel, chamo desde Amboroa, eu penso que a resposta é entre ollos. Bueno, ata o próximo programa, no que estaremos de volta con o noso concurso. Se a pregunta acertas, levaraste a cesta. Moitísimas grazas, espera, profe. Vale, ya estoy. ¿Piensos Viona? Los mejores de zona. ¡Es de toda Galicia! ¡Pasa, vaca! ¿A dónde vas? ¡Voy a viña a mercar pienso para la galiña! ¡Pasa, vaca! ¿A dónde vas? ¡Voy a viña a mercar pienso para las vacas más para los pitos! ¿Y qué pienso vas a mercar? ¡Vio, no, ti que te pensas! A ver, tienes que decir, piensas bien, yo estoy... ¡Pasa, vaca! ¿A dónde vas? Voy a viña a mercar pienso para los bits, para los bits. Son bits. Pienso. Pienso. ¿Pienso no? Pienso. Vale, pienso. A ver, pienso. ¿Pienso? Pasa, vaca. ¿A dónde vas? Voy a viña a mercar pienso. Pienso es Viona. Los mejores de zona. El de toda Galicia. Sorteamos los sacos de galiñas.